Nós somos Carabuñas, o proxecto dunha parella, meu e da miña compañeira Eva, e nós dedicámonos ao cultivo e transformación do sabugueiro. Tiñamos claro que queríamos facer algo relacionado co campo, ca transformación de produto e tal. Empezamos a investigar un pouquiño que se facía noutras zonas, démonos conta de que hai un mercado enorme de produtos de transformación de sabugueiro. Temos mermeladas feitas co froito do sabugueiro, temos xalea, licor e cervexas. A nosa produción é artesanal, nós temos os nosos tamaños, vamos pouquiño a pouco, estamos contentos. Sabíamos que en Galicia, de forma natural, nace moito sabugueiro, e démonos conta que era un recurso totalmente sin aproveitar, un recurso olvidado, tanto en Galicia como no resto de España. Somos a única empresa que traballa en exclusiva no cultivo e na transformación do sabugueiro. Entón iso danos unha posición bastante boa, pero sí que é verdad que tamén iso vai asociado a que hai un mercado que hai que abrir. Agrobiotes, para unha empresa do noso tamaño, que somos pequeniños, apórtanos algo que pensamos que é moi importante, que é profesionalizar moitas partes da empresa que o tiñamos non tan profesionales como se debería. Vaste dando conta que o teu sistema de comercialización pois faltabanlle moitas cousas, eles axudanche a saber cales son, a correxilos. Agrobiotes supuxo para nós algo moi positivo, que é conocer a outros proxectos, sabes? Proxectos moi diferentes ao noso, e a base de coñecernos tamén vimos que hai posibilidades na colaboración entre nós. Estamos xa presentes en moitos puntos de Galicia, en tendas gourmet, en tendas ecolóxicas, temos unha línea xa de produtos establecida, agora vamos a intentar aumentar a zona de cultivo, facer algún novo produto. Seguir sempre nesa línea nosa, que é desarrollar produtos sempre con base de sabugueiro.